Hoxe os compañeiras da CIGA Ensino decidimos vir a concentrarnos aquí diante da Escola Galega de Administracións Públicas, xa que temos convocatoria de mesa sectorial. A concentración, como ben estades vendo, non é con berros, senón que é en silencio, para mostrar o silencio que estamos recibindo por parte da Consellería de Educación, que non está respondendo ás demandas que o profesorado leva facendo neste primeiro, moito tempo, pero principalmente neste primeiro trimestre, con manifestacións e coa folga do 25 de setembro que xa tivemos. Aproveitamos esta mesa sectorial na que se vai tratar o concurso xeral de traslados e o concurso de orientación de primaria para pedirlle á Consellería que abra unha negociación para ampliar os catálogos de infantil e de primaria e doten de persoal de PT, de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe con carácter definitivo nos centros. Tamén vamos exixir que ese persoal tamén este nos centros de educación secundaria, bacharelato e formación profesional, xa que agora mesmo só temos persoal definitivo ali de PT, pero non o hai de AL e en moitos outros centros non existe ese persoal. Tamén aproveitaremos, xa que ven o concurso de orientación de primaria, para pedir que se dote aos centros de unha persoa orientadora en todos os centros educativos, non só nos de primaria, como vos estaba dicindo. As peticións que temos de aumentar o persoal que atende a diversidade non é unha petición da CIGA Ensino, senón que é de toda a comunidade educativa. E como sabemos que é de toda a comunidade educativa, vamos pedir tamén ás organizacións sindicais que teñen representación na mesa sectorial a que apoyen esta petición e que ademais apoyen tamén a convocatoria de folga que temos o 28 e o 29, donde xa vimos que temos unha unidade do profesorado e solicitamos, polo tanto, tamén esa unidade sindical.